vi desasosiego, ansiedad, desaliño. Así describe unha nai a actitude do seu fillo antes de suicidarse. Un drama polo que pasan 10 familias o día en España, 300 o ano en Galicia. A nosa comunidade é a segunda tras Asturias, que lidera a tasa máis alta de mortalidade por esta causa, sendo a provincia de Lugo a máis afectada. Trátase dun asunto sobre o que hai un estigma, sobre o que hai moito silencio, e pensamos que, pénsase que ese enfoque debe mudar. Colectivos lucenses saíron á rúa no Día Mundial da Saúde Mental para visibilizar esta realidade e desterrar falsos mitos sobre ela. La gente que intenta suicidarse es porque quiere llamar la atención. ¿Qué os parece esta? Falsa. Nos piden falar de forma responsable sobre o suicidio para mudar o seu enfoque actual. A actitude xeral dos medios é non informar. É dicir, pasamos dun sensacionalismo, digamos, a un silencio. Bueno, a prudencia non está de máis, pero penso que hai que dar un pasiño máis, non? Pasar desa prudencia que que agocha todos os temas de suicidio a falar con responsabilidade. Na capital, a Lume fixo chegar estes chamamentos coa lectura dun manifesto diante do Concello. Entre as reivindicacións tamén reclaman a inmediata activación do Plan de Prevención do Suicidio na sanidade pública. En Galicia existe, é unha das poucas comunidades nas que existe un plan de prevención do suicidio. É algo relativamente recente, non ten apenas un ano. O que reclamamos é que se active, é dicir, pasar do papel aos feitos. Los familiares de una persona que decide acabar con su vida no estamos preparados para preverlo. Porque aprender a identificar o posible suicidio podería reducir o seu risco e as cifras da primeira causa mortal non natural no noso país. Aproveitamos para sair á rúa, que se nos coñeza, que se coñeza a problemática da saúde mental e a asistencia dunha entidade como a nosa, pois que está para axudar as persoas que padecen enfermidade mental e as súas familias tamén, non? Un día para tomar conciencia, conectar coa vida como anima o lema da campaña deste ano e animar a sociedade a sentarse e falar.